Bos días, Miguel Llebra. Hola, bo día. Profesor de Física e Química do IES Lagoa de Antela. Sí, desde fai xa 14 anos ali estamos. Podernos dicir onde estamos? Estamos no Concello de Sandías, nunha das fontes que analizaron estes rapaces nun traballo do Clube de Ciencias que fan eles os mediodías dos luns, desde setembro hasta final de curso, empregando o seu tempo libre do recreo, luns tras luns, analizaron un montón de fontes e algún pozo de toda a bisbarra de Sinzo de Limia para intentar atopar parámetros e ver a potabilidade desas augas. Como xurdiu esa idea? Pois ocorriuselles a eles falando de que a auga do meu pobo é a millor, non a miña, tal, non sei que, e dixen, "Pois vamos a ver se son tan boas, e así foi a cousa. Quen son os rapaces? Pois tenemos aquí a Noa, a Lucía e a Hugo, alumnos de terceiro da ESO, que eu non lles dou clase, pero apuntáronse ao Club de Ciencias e aí estiveron, dale que te pego todo o ano. E resulta, Noa, que estabades a vir aí competindo para ver cal era a mellor auga e levastervos unha sorpresa morrocotuda, non? Porque auga boa hai en moi poucas das fontes que vos analizastes, non? Contanos. A ver, nós estuvemos analizando todas as augas e algúns pozos tamén, e a maioría daban todos os resultados moi alternos. O pozo do Ixinzo, por exemplo, era o peor pozo. Así, todas as augas daban máis ou menos o mismo tamén. Contanos cales foron os concellos e cales foron as localidades analizadas. Sabédelo, sí, lembrádesvos. Máis ou menos, a ver, augas de todo o concello de Xinzo, por exemplo, Vilar de Barrio, Vilar de Santos, de Sandiás, Pozo de Xinzo, de todo. A Porqueira tamén, claro, un montón. E cal é a peor do ranking, esta na que estamos? Creo que Sandiás non. Eu do que me lembro de que o Pozo de Xinzo era o peor de todo e o outro pozo creo que era de Penedo ou así. Penedo foi unha das fontes das millores. Eso do que me lembro. A verdade é que nesta fonte temos nitratos, temos, a ver, non son os valores que nos poidan preocupar en exceso, pero bueno, sí que o millor é que non tuvera. Despois tamén temos E. coli, é dar fontes que máis E. coli dá, e dá... E coli ten algo que ver con residuos fecais. Sí, con residuos fecais de animais, entonces pois eso. E ademais, eso, pois pode nos causar gastroenteritis, a verdade, entonces pois eso tamén é algo do que hai que ter bastante cuidado. Tamén, bueno, pH da 6, pero bueno, a ver, en xeral as terras galegas son bastante ácidas, e tamén dureza total, tamén temos un pouco, pero bueno, en xeral as terras galegas tamén son duras. Pero bueno, eso que máis nos preocupa son esos nitratos e E. coli, xa que os nitratos, pois eso, tamén poden afectar as proteínas na hemoglobina, entonces pois eso tamén é algo que se debería de mirar. E vos sodes conscientes de que a situación das augas na Limia era tal, ou erades? Bueno, a ver, a verdade é que con este traballo pois sí que te das un pouco máis de conta de como en realidade cal é a verdade situación, que vas a sempre che dicen, pois auga da... Claro, tú pensas natural, do pobo, pois claro, é ben, pero en realidade, claro, tantos anos sin analizalas, pois ao final non sabes en realidade o que te estás bebendo, entonces pois eso, con este traballo tamén pois tomamos un pouco máis de conciencia do que en realidade son as fontes da aldea. Se tivéramos que pôr unha nota ás fontes da Limia analizadas por vos, cal lle poríamos? Aproban? Aí está. Aprobaría, pero un pouquiño raspado, porque como ben dixo a miña compañeira, dá uns valores algo altos de nitratos, aínda que non demasiado, pero sí que dá bastante coli. Entón, ao mellor tería un 4,9, 5, pero non sobraba, a verdad. O sea, que esta non aproba e cantas suspenden? Todas? Suspenderían, como ben dixo ela, o Pozo de Xinzo, a fonte de Novás e algunha outra fonte tamén, por exemplo, a de Porqueira. Pero, en xeral, a verdade é que son fontes que dan bastante cantidade alta de nitratos e de E. coli, xa que, pois, aquí na Limia, pois, utilícense moitos purins e iso acabase filtrando para as augas e iso no que repercute nos valores altos de E. coli e ademais tamén se utilizan moitos fertilizantes que tamén repercuten nos valores altos de nitratos. Algún dos vosos pais se dedica á agricultura ou á gandeiría? Sí, o meu é agricultor. E cando lle dixeche o que había, que dixo? A ver, que era algo esperado, a verdade. Ao fin e ao cabo, el sabe ben o que hai, e ao fin e ao cabo a Limia por sempre foi tamén gandeira, da agricultura, entonces pois eso tamén era algo que se esperaba, pero tamén é complicada a situación, a verdade, po tema da agricultura hoxe en día na Limia, entonces pois eso, é algo que hai que encontrar un punto medio, ningún dos dous extremos, a verdade. Non son conscientes eles do risco que corren ou si? A ver, son conscientes, pero a situación é, como ben dixen, é bastante complicada, entonces, pois eso, a ver, hai que
intentar tomar algún tipo de medida, porque senón, hasta que non se deixe de parar, bueno, tamén no momento no que se pare vai haber que esperar uns anos porque os resultados non van ser inmediatos, non pode cambiar dun día para outro, pero sí que, pues, bueno, con algún tipo de cambio, pues sí que se van ver resultados positivos nestas augas. Miguel seguramente sabe algo máis que a vos, Non volto máis, os porque que é o son os profesor e expertos aparte son eles, diso os leva que- máis anos na vida, Eso non? si, os problemas dos nitratos na limia, dos purins, das cianobacterias que aparecen despois nas conchas, pois si, eso é algo que levamos arrastrando xa moitos anos, si. Cantos anos levas aquí na Limia? 14. E xa estivera 2 anos fai 10 máis, o sea, 98, 99, xa estivera aquí dende 98 hasta 2000. Podes falar entón con absoluta autoridade para dicir que as administracións e a sociedade están de algún xeito mirando cara a outro lado? Un pouco cara a outro lado, creo que sí, que debería de tomarse algunha medida, que a Confederación Hidrográfica analizara as augas, por exemplo, e polo menos que avisara nas fontes de que non é apta para un consumo continuo ou millor non bebela ou millor algo así, e intentar disminuir a cantidade de purins que se botan nas terras, fertilizantes, defoliantes, de todo tipo de aditivos que se están botando nos cultivos. Correximos a un profe meu de química que me dicía, Narciso Dieguez Ucelayeta, un señor catedrático excepcional, que me decía que éramos un 72. Ademais, facíanos a nosos compañeiros de EXB unha direino, unha exposición gráfica moi visual, non? É dicir, se meten a un corpo humano nunha prensa, máis do 70% que sae do corpo humano é auga. É certo, eso é certo. Entón, como é que se somos máis do 70% auga, estamos tomando auga contaminada, eso terá que ver moito na incidencia da saúde, non? Supoño que sí, eu teño entendido que incluso hai en marcha estudios no CHOU sobre problemas de saúde na limia por culpa de toda esta cantidade de aditivos que se empregan na agricultura, etc. Que é o que decía tamén Lucía, que é un problema moi complexo el poder compasinar unha agricultura levadeira e non. Claro, que o problema é que traballamos con unha agricultura industrial, unha gandería tamén industrial, masificada, temos unha concentración de purís como se houbera unha poboación de máis de 1,5 millón de persoas na Limia, cando a poboación é moitísimo menor. Entonces, pues, a Sociedade Galega de Historia Natural leva anos protestando e avisando, alertando da problemática que isto conleva. Pero, bueno, haberá que empezar a tomar algunha medida, supoño eu. Pero nese haberá levamos anos. Levamos anos, eso parece, sí, que levamos moitos anos e o tempo pasa, as sustancias acumúlanse e empezan a sair por todos os lados. Entón, algo haberá que facer, sí. Para rematar cos alumnos, os vosos compañeiros están concienciados do que está ocorrendo na Limia? A verdade é que non, porque eles, a verdade é que moita xente tamén bebe da auga traída dos supermercados, bueno, ademais da xente que, claro, que bebe en Xinzo máis no centro, pois claro, en Xinzo fontes para beber non hai. Entonces, pois, eso sí, a xente dos povos sí que, pois, nada, está acostumbrado, pero eu creo que concienciados moito non están, porque ao fin e ao cabo, sí, trancha, pero tampouco saben en realidad como está, entonces, pois, eso tamén. Pero, correxídeme se me equivoco, Miguel, haberá moita xente que cociñe con augas que poden estar Imagino que sí, contaminadas. Claro, sí. Onde eu vivo aí en Penedo, a xente, hai verdadeiras procesións, moitas veces a coller a auga da fonte. E é unha fonte que sí que deu, E. coli, que sempre todo o mundo fala de que unha auga boísima, é unha auga boísima. E agora mesmo ten E. coli porque secouse este verao, que é a primeira vez, polo que conta a xente do pobo, desde que eu vivo ali, que seca. Eu non recordo nunca seca e este verao sí. E ora volve a ter auga, e levei esa mostra e deulles que tiña E. coli. Algúna mensaxe que queirades mandar? Pois que non sempre das fontes das que se leva bebendo toda a vida e tanta xente están ben. De feito, esa era a nosa hipótesis cando empezamos a realizar este experimento, pero quedounos claro que non. Por exemplo, ele decía que a fonte da súa aldea era boísima, pero en cambio sí que dá E. coli, porque se secou, acumulouse aí e ahora está salindo todo. Entón, non é bo beber sempre das augas que non coñecemos. Sempre hai que facer un análisis previo para saber se é potable ou non. Xa que non porque leva bebendo o meu abuelo, o meu bisabuelo, non me pode afectar a min. Sí que che vai afectar. Pero está demostrado que xente que leva bebendo moito tempo auga con E. coli, ou E. coli, non
ve tantos cambios na súa flora intestinal xa que esta está acostumbrada. En cambio, xente que bebe por primeira vez pode ter unha pequena diarrea ou incluso unha pequena deshidratación se a diarrea continúa. Pero aínda así haberá un certo deterioro precisamente desa flora intestinal, non? Claro, Por o consumo continuado, non? por suposto, por suposto. A E. coli, perdón, é unha bacteria que ao final acaba afectando esa flora intestinal e esta vai deteriorando pouco a pouco. Entón, si chega a un deterioro bastante alto, habría que parar de consumir para que se rexenere ela sola, ou consumir probióticos tamén para que pois se vaya rexenerando. Miguel, como saben estes rapaces, Traballaron moito, moito e moi ben, ademais. E deles estuveron tamén ora fai unha semana da Galiciencia, foron seleccionados entre 1150 traballos que mandaron de toda Galicia, pois seleccionaban a 50 e dous dos nosos traballos foron ali presencialmente a estar expondo durante 3 días este traballo concreto e outro que fixeron sobre madeiras. Moitos meses lle dedican de tempo libre, sobre todo, é o que lle dou máis mérito. Todo o que aprenden e o ben que fan. pois habrá que seguir analizando fontes, non só as que están, que tamén para que vayamos vendo como se van comportando, sino outras fontes de outros territorios que supoño que tamén terán problemas similares, non? Exactamente, a verdade. Que pasa? Nós, ao fin e ao cabo, tamén nos queremos centrar na Limia porque é do sitio no que bebemos, do que conocíamos xente, e tamén, claro, tampouco tiñamos moitos medios para desplazarnos dunhos lugares a outros, entonces, pois eso, quedábanos moi práctico facer. Pero bueno, tampouco descartamos a idea de eso, de seguir facendo máis fontes, a verdade. Moi ben, pois moitísimas gracias, rapaces. Quero que a nosa cámara vexa como está ese lavadoiro, porque seguramente é moi indicativo do que nos acaban de contar estes rapaces que saben tanto de ciencia, gracias a Miguel, no Instituto no IES Lago Adiante la de Xinzo de Limia.